Os pais do CEIP Santa Irene de Porto do Son concentráronse este mediodía ás portas do colexio exixindo o traspaso da xestión do comedor á Xunta de Galicia. A AMPA asume dende o curso pasado o servizo cun custo moito máis elevado que se fose público, posto que ademais do prezo do menú as familias deben abogar o pago do monitor. Malia que a Xunta amosou a súa disposición de asumir o servizo, os pais topáronse coa negativa do centro. Nós collemos xa fai o curso pasado o comedor pola AMPA, porque era unha necesidade que os pais pedían, pero sempre cara ao seguinte ano de que fora pola Xunta. O ano pasado solicitamos a Xunta e non tuvemos o cole a favor. É verdad que nos dixeron desde a Xunta que chegamos cando os orzamentos xa estaban finalizados, pero que sin a axuda do cole que non íbamos a poder. Este ano tuvemos máis reunións ca directora, que foi a persona que pudemos falar de representación do cole, tuveron un consello escolar e volveron a votar en contra, aínda que hai profesores que xa estuveron no seu claustro ou que votaron a favor, que non é que todos estean en contra, pero sí a maioría. E entonces non podemos máis, porque así temos que pagar a comida e o monitor, e pola Xunta é moito máis asequible porque o monitor nunca se paga e despois págase por renta. Segundo os pais, as dificultades de conciliación do profesorado, que debería realizar quendas para atender o comedor, é o principal motivo para que o claustro rexeitase a súa petición. Nos falamos ca representante do cole, que neste caso é a directora, e ela díxonos que a súa conciliación por riba de todo é que non estaban de acordo co comedor. Foi os motivos que nos deron conciliación deles por riba da conciliación dos pais do cole. Na actualidade, o comedor conta con aproximadamente 24 usuarios, número que podería ampliarse no caso de establecer tarifas máis asequibles. De non ser así, o servizo corre o risco de desaparecer. Hai algúns que van eventuales e outros todos os días e hai máis ou menos sobre 24 nenos anotados no comedor. Pero bueno, sabemos que hai nenos que si fora pola Xunta notaríanse máis, porque hai a xente que é moi caro, porque é moi caro, e despois o ano pasado tuvemos uns nenos que sabíamos que necesitaban e tuvemos que mandar para fora porque non puderon pagar e tuvemos que facernos cargo dese pago, que na Xunta sí que non pasaría.